Todo mal. Vale, vou enseñar outra noticia. María Pedraza. María Pedraza. Mera crisis con Álex González. Ostras, están en crisis. E por que saben que están en crisis María Pedraza e Álex Claro. González? Esa é unha boa pregunta. Como sabes que están en crisis? Porque preguntaron. Entón, como sabes que unha parexa está en crisis? Método socialité. Axexar os followers e ver se se bloquearon en Instagram. Ese é un método socialité. Estar pendiente de Instagram e ver as historias, ver os comentarios, ver se se deixan de seguir. Sei que se deixaron de seguir. Deixáronse de seguir en Instagram, por eso... Pero foi unha crisis, non foi unha ruptura, porque despois volveronse a seguir e incluso ela lle puxo un comentario a él nunha foto. E que dicía? En plan, que? Que dicía? Cago en Dios. Mira, está aquí, ves? Porque como ali sabía onde tiña que buscar a información. Alex puxo unha foto cando volveu de Ibiza, porque xa sabedes que se eres influencer tens que ir de viaxe a Ibiza. Sí, claro. Por supuesto. Se eres Vale. influencer ou cocainómano. Que suelen ir da man. Entón, puxo unha foto bañándose no mar e María puxolle cariñosamente, vin aquí, tú eres el océano. María Pedraza non sabe o que puxo. Si ahora mismo con esa María, dixo María, que pusestes aí? Foi o community manager, O peor, o texto predictivo. Tú eres el océano. A ti que veña un fulano onde ti que che diga, tú eres el océano. Tú eres el océano? Sí, pero esta Coca-Cola tesme que pagar. Non me marches do bar sin pagar. Non só se deixaron de seguir, sino que borraron como declaracións de amor. Non sei se comentarios ou fotos que tiñan xuntos. Que claro, eso xa é como... Hostia. Que tuvo que pasar aí? Que tuvo que pasar? Claro, porque... É que mínimo que non jardara o cartón de leite na nevera. ou que non limpara o espello do cuarto de baño, sabes? Porque son esas son as cousas... Pois algunhas cousas heavy, en plan, deítate con quen queiras, pero o espello do baño... Pero o baño, deixamo limpio. Como tens que estar de cabreado para facer eso? Porque deixarte de seguir é como, deixo de seguir, pum. Pero para puñerte a rebuscar, ten que ser moito cabreo, para dicir, non, vou ir a rebuscar nas miñas fotos, vou ir a buscar, estou con ela e vou a eliminar. Para que os periodistas sepan que estou enfadado, e para que as chavalitas sepan que estou enfadado. Porque obviamente, se eres unha parella famosa e te deixas de seguir en Instagram, é para ser noticia. Porque a ti hai unha opción, Álex González, María Pedraza, que ti clicas así fuerte na historia e ponche mutear historias e publicaciones. E non volves a saber nada desa persona. E digo, fulano que non ten silenciado a nadie. Solo a 400 personas. Non me interesa a xente. Eu só sigo a Pili Pampín e a Tania Beiras. Madre e hija. Pois mira, Álex González chegou a borrar unha declaración romántica a María que dicía: mi amor, celebro todos os días da miña vida desde que che conocí. O sea, que xa non celebra todos os días desde que a coñeceu. É como, vaya mierda. Moito cumpleaños, padre González. Isto xa estaría. Estou de convertarte e de celebrar. Álex González, ex de Chenoa. É verdad, que todo é un círculo. Álex González. Dámonos conta de que toda a xente que é noticia na revista Lecturas está relacionada con Chenoa. É Chenoa. Seguro que Ana María Aldón está relacionada con Chenoa. Iría a súa boda a cantar ou algo. Fixeron tijereta Chenoa e Ana María Aldón? Digo que Chenoa é a persona máis famosa deste país. E por min debería de ser Leticia. Pero está noticia de Leticia. Reina de España. Si Chenoa, en vez de darlle por cantar, lle dera por presentar, ahora sería reina de España. Non fixei. Porque a Leticia era presentaba o telediario. Por que non hai unha operación triunfo de presentadores de telexornal? Eso lo vería yo. Sí. Pero en Galicia, ademais. Oxe en Sober, o Xabarín foi ao millo a unha señora... Claro, non podería pasar porque en Galicia sería todo cantantes de orquesta. Que van a todo, que é como en plan, sodes cantantes de orquesta, xa tedes traballo. Deixade a xente, sabes, entendo que en pandemia houve que buscarse as habichuelas, vale. Volva a ver verbena. Por favor, cantantes de orquesta, deixade a xente traballo, que estades arrasando con todo. E aparte, unha persona que estudiou, a mí dame igual, que eu non ando nese tema, pero unha persona que estudiou comunicación audiovisual, non ten pon dir, non.
Non ten, porque un cantante de orquesta ide se busca as habichuelas, inda che anima un crucero, sabes? Inda che empeza a Sabendo facer... cantar vas onde queres, Claro, joder. Porque mínimo podes ligar ben. Sí. Entón, podes ligarte con unha persona que ten un mellor traballo, ou que che pode dar traballo, ou poñer vídeos en internet, ou poñerte a cantar e que che den cartos os peregrinos ali en Compostela, podes facer moitas cousas. Pero eu, señores que estudiei comunicación visual, cando empecé a estudiar, o que me dixeron foi, houve unha persona que me dixo, yo conozco 2 personas que estudiaron comunicación visual. Una está en el supermercado e outra en el paro. Entón é como, joder. Eso é o que me queda. Recordamos que a carreira de comunicación audiovisual ten 4 salidas. Dúas diante e dúas detrás. Che non a la mejor, vale. Xenal, la mejor. Ah, Podemos poñer, cando non teñamos que pagar dereitos por poñer música, podemos poñer de banda sonora unha canción de Chenal. Bueno, veremos. Hai xente moi válida tamén, Sí. Por Hai, exemplo, los coleguitas. Hostia, pues los coleguitas. Los coleguitas Los coleguitas lo petan que flipas. molan moitísimo. Coleguitas, se tendes unha canción vosa e nos queredes ceder os dereitos, poñémola aquí de cabecera. Los coleguitas, E se pode ser unha que tocades, que é a do combo dominicano, mellor. Matamos 2 paxaros dun tiro. Porque non pagamos os dereitos e a versión boa. Non, super fan dos coleguitas, ahora en serio. A tope cos coleguitas. Oe. Grupo, non dos meus coleguitas, son os coleguitas que No. O grupo é buenísimo. Grupo, güey. Estamos falando de Alex González e María Pedraza. Sí, é verdad, queres dicir algo? Alex González, super guapo, Super. actor super guai, ex de Chenoa. Eu é para que? Porque hai xente como a min que lles costa tal, e é para matar todo. Que fixo unha serie poñendo acento galego que espero que o tropo con un camión de Larsa. non merece menos. E María Pedraza, que empezou en Élite e agora é outra persona. Si tendes a opción de ver o primeiro capítulo de Élite no que sale María Pedraza e despois ir ao seu Instagram, decidime se lle queda algunha peza de fábrica, porque eu creo que a cambiaron de arriba a baixo. É que fago que queira, eu non dixo nada, pero... No, de feito, está guapísima. Está guapísima, e ten modelo ser a min espectacular. Alex González, por favor. Sí, eu chutar a Alex González e facer tejereta a María Pedraza. Bueno, non digo nada. A min quen me dera ser o periodista que ten que estar rebuscando se siguen seguindo ou non. Porque nadie pensa nese pobre chaval que está aí co móvil toda a puta tarde, en plan... A ver, Chenoa, pois sigue sin seguirse con Bilbao, nada. Siguen enfadados, a ver. Alex González. Recordemos, Alex González, 42 anos, María Pedraza, 26. Os dous me parecen bastante maiores para andar facendo estas cousas. Sí, para andarse dando un follow. Un follow. Entonces... Xa teñen edade de mandarse fueguitos para ligar. Síguese facendo de mandar fueguitos. Ahora dáse máis like na historia, o mellor. Sí, ti crees? Creo que se está perdendo un pouco o concepto de fueguito, porque douse tan a lo loco Claro. que ahora perdeu a magia. É que sabes o que pasa? É que se xa se che dá fueguito túa nai nunha story... Sí. Ou moi ben ou moi mal. Depende aí como... É que sabes o problema? Que hai xente... Isto é un concepto moi loco. O problema é o reflejo de cazador. Sabes o que é o reflejo de cazador? Non. O reflejo de cazador é o que teñen homes e mulleres que están emparexados, pero que siguen salindo ca escopeta. Pero non pa matar, porque eles están contentos. É dicir, non é xente que vai a poñer os cornos. É xente que quere saber que todavía ten un punch. Entonces, mandan fueguito para ver si lle responden e dicir, bien, sigo no mercado, sigo tendo tirón, pero despois non quero nada. Entonces, que pasa? Que hai un montón de fueguitos e non se concreta o chispeo. Entonces o fueguito perde a forza. Entonces ti ahora que queres follar, dices, hostia, fueguito non podo mandar, porque a mí mandaronme fueguitos e non eran para follar. Entonces ahora que mando? Entonces desde aquí sempre os recomendo as gotas. O que a gota non falla. Tipo as 3 gotitas blancas esas e para... E preferiblemente que a berenjena detrás. E se queres ir xa moi pro, berenjena, gotitas, melocotón. Eso xa. Non se conoce a nadie que lle funcionare, pero bueno, o consello queda aí.
Este rollo de andar a deixar indirectas en Insta, a darse un follow, a borrar cousas cando te deixas que a túa parella, é moi de teenager, non? Xa cando tes 30 anos, como se podría chamar a isto? Ser un tinta. Un tin, Que ten, pero con que ten 30. 30. Un tinta. Un tinta. É un concepto que cullamos desde todo mal. O Todo mal. tinta. Eres un pouco tinta. Tinta. Ese compañeiro que tes que xa pasa dos 30, pero sigue facendo chicoleadas de chaval de instituto. E non falamos de comer jumpers, falamos de... Que tamén. que tamén. Esta noticia. Aquí está buenísimo. Isabel Preisler rompe el ayuno con una porra de chocolate. Y esta é a foto. Pero, non a vemos. Un pouco para aquí. Tápate a ti. Non me parece normal. Isto non é periodismo. Isto non é periodismo. Isto pareceme super feo. Isto é horrible. A porra é normal, pero está mollada en chocolate. Non é unha porra de chocolate. Vamos ver. Estamos perdendo un concepto aquí. Que é que Isabel Preisler paga por non comer. É unha persona que vai a un sitio e dá cartos e lle din, usted non coma, vale. Paga por eso. Que en principio é algo que podes facer na casa, que eu sepa. En Non. principio, sí. Os somalís non van a unha clínica, están sin comer, pero na casa. Ir a un sitio a pagar por non comer, eso é como ir a Ibiza e non drogarse, ou como ir a Madonnas e pedir unha ensalada. Ir a Ámsterdam e non fumar porros. Ir a unha mariscada e comer a lechuga que hai debaixo da centola. É como entrar nunha discoteca a pagar para non beber. Ah, sí. Que pone copa incluída e non tomar. E nada, bebes, non? Queria che contar unha cousa. Dime conta. Dixen o de ir a Ámsterdam e non fumar porros, acordoume que estuve en Ámsterdam en viaxe. Que raro, la pija. E fixo moita gracia porque houve varios días que fui a unha pizzería destas de pizza al corte, porque son así moi de la élite, como en sitios moi glamurosos. Entón, fui coller pizzas al corte que cada trozo eran 3,99. E claro, non me chegaba nada, pillaba 2, e sempre me cobraban 8 euros. E foi un día e dixen, bueno, equivocaría ese señor, porque aparte era con tarjeta, que non é en plan, xa non che dou os 2 céntimos, non, era con tarjeta. Ele xa marcaba 8 euros. E dixen, bueno, non pasa nada, vou outro día, outra vez 8 euros. E pero isto que é? Vale, como yo non existen as monedas dun céntimo, joder, pero por tarjeta sí que existen, ou... Era un precio orientativo. Sabes a min cal é o único ayuno que me gusta? Cal? O que empeza por des. Me gracia que Isabel Preisler. Depende se queres dicilo ben ou mal. Isabel Preisler vai a unha clínica e paga por ayunar. E por vai comer churros e fai un simpa. Mas gusta moito que pon Isabel devora su porra en tiempo récord. Home, a mí me falta 2 segundos, tamén te digo. Depois de ayunar, ademais. Ahora, moi ben, porque podes enseñar a foto outra vez. O sea, o fulano que foi a sacar esta foto andou vos perseguindo, sacou esta foto e aparte estuvo co cronómetro en plan, a ver canto lle leva a comer la porra. 30 segundos, moi bien, Isabel, tiempo récord. Levará unha tabla de canto lle suele levar a Isabel o comer a porra e o de tiempo récord é real. É que non é que fixo récord personal. Nunca comeron a porra tan rápido Isabel Preisler. Porque foron Isabel máis Mario Vargas Llosa, foron os dous. Premio Nobel. Premio Nobel e mira onde acabou. De que nos vale? Que non é real. Para acabar comendo churros. Bueno, pois poñen entre comillas que dixo Mario, ayunar es un placer. Entras en un estado de trance místico, home, estás a punto de desfallecer porque non comeches en 15 días. O fulano cando morra vai flipar. Eso sí que é un trance místico. Justo a moi ricos que che queren vender a moto de que cousas de pobres son a puta hostia. Porque ayunar ao final é pasar fame.
Entón, no, hostia, pasar fame moi ben, moi ben os Claro, pobres están pasando fame, moi inteligente. Está o concepto de pagar por facer cousas de pobres. Claro, está ben pagar por facer cousas de pobres como ir de camping, que vou pagar por vivir como un indigente. Pagar por ayunar, pagar por ir en caravana, que é dormir no coche. Pagar por ter un fillo, que é algo que fan os famosos e que os pobres facémoslo gratis. E pois aí ter Miguel pois pagando para... Outra noticia que me encantou. Esta noticia vas flipar. Terelu Campos. Oh, referente. Di Terelu. Un sueño mío es conocer Jerusalén. Pero mover el culo del sofá me cuesta un mundo. Espero que cando di Jerusalén se refiera á orquesta. Pero bueno, sí. Terelu Campos. Eu son Terelu Campos un pouco. En plan, teño un soño, pero é que se está tan rico no sofá. No sofá que está tan... O meu soño é, aparte, o meu soño é ir a Jerusalén, que está aí. Sabes? Porque se me dis a Australia, que son 26 horas de vuelo, podes dicir, hostia, un día metido nun avión, cuidado. Pero Jerusalén, que debe levar 4 ou 5 horas, pero... Aparte di, o meu soño é ir a Jerusalén. Pero no sofá estás tamén a ver, Terelu, que non tens que ir a andar, que vas no avión, que vas sentadejo, vale? O sea, un nivel de preguiza brutal. Hai que ter pereza por facer cousas divertidas, sabes? En plan, é como cando chegas a unha edad que diste, que ganas de ir de festa, pero que pereza, sabes? Sí. Que ganas de ir de viaxe, pero que pereza. Que pereza. O combo dominicano, parar de sudar e bailar, eu paso esa porquería. Paso de pasalo ben. Eu... A ver se me atropella un coche xa. Recordemos que estudiou Terelu Campos, filla de María Teresa Campos. É dicir, unha persona que nunca traballou. E está cansada. Terelu, de que estás cansada, cabrón? Pero esta é outra famosa de que si teño información. Porque xa que da Ana María Aldón, non, porque esta non é famosa, pero esta si teño información. Terelu Campos, ex de Pipi Estrada, que se fixeronse moi famosos unhas imágenes na que nunha discoteca Terelu Campos lle arrimaba o cu a Pipi Estrada. Eso non sabía, esa que non. No, pois é que con un vestido blanco ela e arrimaba o cu así a, joder, como se podría dicir isto finamente? A pirola. Eso no seu momento foi como é hoxe en día o audio este de pillan a Lola Lolita fumando en unha discoteca, en un bar. No, foi moito máis heavy. Lola Lolita que en carallo é. Pero filla de Terelu Campos, arrimándolle a pirola a Pipi Estrada. Pois foi... 20, anda, 20. Sin máis. Estás cansado? Que pasou? Estás cansadinho sempre? A ver, enseña o prota. Aquí chega o terceiro en Discord. Bien. Que ser somos 3. Aquí chega o terceiro. El solo pesa máis que non os dous xuntos. Vai, va. Por que hai unha vaca no programa? Que opinas de Terelu? La verdad que sona a becerro cando lle... Tiene buen lomo. Non lle estaba facendo gracia, No. A tipa esta, digas. Podes contar unha anécdota dun amigo, que me fai moita gracia, conto xa para ti, se queres, pero que me fai moita gracia. As festas, imagínate, as festas dun sitio son 3 días. Aí tendes festas de 3 días, non? As festas de Dodro son 3 días. Vale, pois imagínate, nas festas de Dodro, 3 días. Entonces, o segundo día das festas de Dodro, liouse cunha tía. E entonces estaba esperando na porta do Gadis e pasa o mozo da chica que se liou. E vai onda el e dille: oye, que tuveronme dicindo por aí, ti liaxeste que a miña moza o primeiro día das festas de Dodro? E quedas así o tipo e dille: ese día non? Que podía dicir que non, era verdad. Sí, pero el matizoulle e dille o tipo: vale, xa me parecía. E colleu máis Ai, esas anécdotas que máis gente me fan. Ese día, non? É que claro, rompí a revista en 100.000 pedazos. E agora estás mezclando Terelu con
con Ponce e ca chavalita. Rápidamente se Ainda mezclan, siguen xuntos, por certo. Non, siguen xuntos e el regaloulle un anillo polo cumpleaños. E Ponce necesitou ayuda para elegir el anillo. Ponce necesita, hasta para cruzar un semáforo necesita ayuda. Non estou eu en contra dos toreros, que sí. Pero Enrique Ponce con quen sale? Eu eso non. Enrique con Ana. Ana... Enrique e Ana non eran os Enrique cantantes. e Ana, pois son Enrique e Ana. Non eran os cantantes. Claro, é moi gracioso que unha vez tiña unha foto de Enrique e Ana, os vellos, Enrique Ponce e Ana Soria, os de agora, e dime un chaval, hostia, como cambiaron? Vou pasar de noticias e vou ir a un apartado das revistas que me gusta moito, que son estas seccións que teñen fijas, que son moi graciosas. En este caso, en lecturas práctica. Que son cousas que podes poñer en práctica, non é só a visuar. Aquí podes facerte cousas. Vale. Entón, práctica. A sección chámase 12 pequenas cousas que aportan felicidade. E cada semana, pola pinta, hai un famoso que di as súas 12 pequenas cousas que lle aportan felicidade. Neste caso é Vanessa Romero. Vanessa Romero, vale. Romero, sí. Que salen uns ollos moi de Walking Dead, non? Pasarnos un pouco. Pero... é dicir, que cousas lle aportan felicidade a Vanessa Romero? Invirte en crear emocións positivas. Claro, estar todo o día, estou a mierda, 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 pois igual non funciona. Non funciona. Muy Ahora, bien, Vanessa. vou che dicir unha cosa, Vanessa. Para invertir, hai que ter cartos. E que os famosos fan eso de invierte en... Sí, claro, ti estás te referindo a vaite de viaxe, vai de compras, vaite comer cacahuetes... Non. Coita unha cosa. Aquí pon. Mirar fotos desas experiencias. Ah, claro! Mirar fotos. Non te Porque fa a versión para pobres tamén, sabes? En plan, coñes unhas fotos das Maldivas, posta a miralas, e xa con eso xa invirtes en felicidade. Outro punto que di Vanessa Romero que a ela lle aporta moitísima felicidade. Practicar a diario a solidaridade. Eu practico moito a solidaridade de mandar a merda a xente. Porque son así de solidaria, reparto. Vanessa Romero di que ela lle aporta felicidade a solidaridade. Pois non me chegou o teu cheque, Vanessa. Que está pasando? O teu bizum. Que está pasando aquí, Vanessa? Que? A ver esa solidaridade. Que se vexa con actos. Porque hai unha cousa que é moito desta xente de son moi solidaria. Sempre penso nos demais. Non pienses. Actúa. Pon pasta. A solidaridade que se poida tocar. Gusta moito xente que, imagínate, invirte nunha ONG, por exemplo. Invirte non. Gusta a xente que é voluntaria nunha ONG, a pon cartos e tal. E con eso xa justifican poder ser racista. Eu estou dando cartos a non sei que, podo facer algún chistito racista. Este comentario racista puedo que estou mandando cartos a Médicos Sin Fronteras, Ou teño un pin LGTBI+, podo facer chistes homófobos, sabes? Pero que quiere, Ti sabes cantos gays salgo con este pin? Venga, hombre. Vanessa Romero, para ser feliz, tamén di que hai que marcarse metas para motivarse. Eso chámase ansiedade. Eu sufro todos os días, en plan, se me marco metas é como, mañá teño que facer isto, a mí eso. O que me dá ganas de suicidarme, Vanessa. Sempre que felicidade. Ten sempre planes. Vanessa, querida, a xente traballa. É un martes pola tarde, eu a mí non teño con que facer plans. Que queres que faga? Quen quedo? Quedo contigo, Vanessa. Quedo contigo. Ten sempre planes. Gustaría facer plans. Aquí di que hai unha universidade que fixo un estudio que di que a vida só é satisfactoria se facemos cousas. Entón, ti podes hoxe dicir, pois hoxe a 7:30 voume tomar unha caixa de Valium e voume matar. Pero facendo cousas. O que non podes é estar deitado esperando a morte. Si non... Non podes, claro, dicir, pois hoxe que podo facer? Pois vou ir ao monte e vou romper unha perna. Hai que facer cousas. Hai que moverse. Venga. E dixo eu, estar deitado vendo Netflix tamén é facer cousas. A universidade esa... Estar na casa chorando é facer cousas. Así, ter todo a verán as contras pechadas tamén é facer cousas. Mira que piaches deste despois. Hai que matizar que teñen que ser plans interesantes e divertidos. Non pode ser calquer plan. Por exemplo,
tu ex, el tóxico o la tóxica te dice de quedar. No. Eso non son plan para ser felices, satisfactorios. Pero, claro, no, pero como me estás dicindo que teño que facer plans todos os días e se o tóxico é o único que está libre, que fago? Quedo na casa e non teño plan ou fago un plan que me fai... hostia, que xa me complica moito o tema. Mantén sempre a sonrisa posta. Claro. Adiós a la expresión neutra. Porque o cerebro, se te está rindo, di, ai, pois está rindo, xa que está contento. Entonces, ti, para Vanessa Romero vai a ir pola calle así. Pero, a ver, vamos a ver, si sonríes de forma fingida, o teu cerebro interpreta que eres feliz. Si eres e, sin embargo, si finges orgasmos, por que non sintes? Tiene que ser o mismo, non? Digo eu. E se eu sinto que teño moitos cartos no bolsillo, por que non me brotan cartos no bolsillo? Pero ten razón nunha cosa Vanessa Romero. Sonride. Ide sempre ca sonrisa, aínda que esteas mal. Porque se ti vas pola calle así, alguén se dá conta de que estás mal e te manda ao psicólogo. E iso é o que che vai axudar de verdade. Hostia, di Vanessa que hai que adoptar as posturas de felicidade. Posturas de la felicidade. A ver, que interpretamos por posturas de la felicidade? Sentarse ca espalda erguida. Caminar erguida. Mirar al frente ca cabeza alta. En vez de encolléndote así para baixo como se quixeras enterrarte como unha... Entonces, para Vanessa Romero, por exemplo, morreche teu pai, ningún problema. Con puñen a espalda reta, hostia, pues pasoume. Joder, se ter a espalda reta implica felicidade, Lidia Lozano está jodidísimo. Non marches a dormir sin dar gracias. Ai, claro. Eso pasa ya ela porque ten criados. Porque eu canlle dúas gracias. Hai que dar as gracias sempre antes de ir dormir. Por exemplo, que durmes cun can. Gracias por darme calor. A 37 grados en agosto. Gracias por darme calor. Por exemplo, que durmes co teu marido. Gracias por... Por este olor tan nauseabundo. Gracias por roncar. Bonito. Gracias. Chega un momento que dar unha gracias. A clave máis importante para a felicidade é mirar as persoas o interior. O interior da carteira. Por exemplo, ter as claves de Netflix dun colega. Esas son as boas claves. Porque non hai nada que me dé máis felicidade que non pagar algo e poder acceder a él. Sí. Os cartos non dan a felicidade, pero non se chora ningún sitio como nun Ferrari.